amigos e amigas. Nacín en Ferrol. As miñas raíces están en Ferrol. Hoxe mesmo atopeime coa agradável sorpresa de ver aquí a persoas moi próximas na miña vida e que facía moito tempo que non as vía. Lembro de neno ir da man cos meus pais o Montón para ver as botaduras daqueles grandes buques que eran fonte de riqueza e de traballo para toda esta comarca. Amigos e amigas, aquelo era pasado, pero tamén ten que ser futuro, porque Ferrol ten dereito a ter futuro, porque non podemos deixar morrer Ferrol, porque temos dereito a vivir do noso traballo, queremos traballar no que sabemos facer. Por iso asegúrovos que seguiremos traballando até conseguilo, pero precisamos do vos apoio. Tedes que darnos máis forza, tedes que votar a quen si vos representa, a quen si vos defende, a quen non se esquence de vos cando chega a Madrid. Cambio de rumbo, cambio de rumbo. En a Galiza non hai outra. Frente a esa marea azul, azul escura, cuasi negra, dique de contención galego, de esquerdas, Bloque Nacionalista Galego. Non hai outra. Porque se mire como se queira mirar, ou PP ou BNG na Galiza. BNG, o que máis lles doe. Amigas e amigos, te declaro que Galiza ten no BNG a única alternativa política ao servicio dos seus intereses. Tede tamén que ten que haber un esforzo, temos que facer un gran esforzo frente ao bipartidismo e para iso é preciso non dispersar o voto e concentrar o voto no Bloque Nacionalista Galego. Que PSOE, que PP. Ese que permite, esos que permiten que a banca nos estafe, que están de costas aos nosos sectores productivos, e que parece que en vez de campaña electoral veñen de viaxe turístico por Galiza e despois van a Madrid a premer un botón apoiando o contrario do que nos dixeron aquí. Esos son o PSOE e o PP. O PSOE fai tempo que decidiu que dende a esquerda non se pode sair da crise. Decidiuno e demostrouno con feitos. Fixo políticas de dereitas e fixo o traballo sucio ao PP, que o único que tivo que facer era agardar. Puxeronlle alfombra vermella para que entrase. E agora aparece Rajoy, falando de cambio. Pero que cambio? Si estaban de acordo en todo. Estiveron de acordo en reformar a Constitución. Estiveron de acordo na reforma laboral, na reforma das pensións. Pero de que cambio nos están falando? Eu esta media tarde, a hora do xantar, xantando con Suso nun área de servicio da autovía, estaba a televisión posta e posta con volumen. No? Pues a veces casi todos comemos aí medio solos, poñen a tele, hai que ver as cousas. E entón escoitei o señor Núñez Feijó. Escoitei o señor Núñez Feijó atacando o Bloque Nacionalista Galego. E viña a decir máis ou menos o seguinte: ando BNG por aí dicindo que PSOE e PP a mesma merda é. No. Claro, pero andan dicindo eso, pero logo vai o Bloque e ala, andivo apoyando os orzamentos de Zapatero, do PSOE, o que el chama os peores orzamentos da historia. Eu cando escoitei eso, a verdad que quedei un pouco sorprendido, vos lo digo en serio, porque eu de verdad son xente educada, ¿no? E eu na vida dixen PSOE e PP a mesma merda é, eu nunca, ¿no? É certo que hai xente que pode pensar eso, incluso o señor Feijó no seu subconsciente pode chegar a pensar exactamente eso, ¿no? Pero dito eso, ten de ser galega e de esquerdas, porque a clave das políticas contra o desemprego está en pôr a Galiza a producir.
Sen impulsar e potenciar os nosos sectores productivos, estamos condenados ao fracaso actual. Que produzan Avantia, Fene, Ferrol e as industrias auxiliares, que produzan Eimosa, Privilex e Poligal, que os mariscadores e mariscadoras poidan mariscar nunha ría limpa. Somos o equipo da casa, o mellor equipo para defender a Galiza no Estado e para defender os intereses dos sectores sociais máis castigados pola crise económica. Por iso, precísase máis nacionalismo galego nas Cortes Xerais do Estado. Hai alternativa. Non é certo que non se pode facer nada. Pódese e débese. Hai alternativa e hai partido. E hai pobo. E se todos e todas vós queredes, hai tamén organización política que o represente. Bloque Nacionalista Galego. A única ferramenta útil que temos neste país para parar a por Galiza. Ánimo a PNG. Un señor Rajoy, que presume de ser galego, pero cando se debaten os problemas que afectan a Galiza no Congreso dos Diputados, el colle, levántase do escaño e auséntase do hemiciclo. Dio señor Feijó que si gaña Rajoy será bo para Galiza. Porque é galego. Que... E o BNG non ten o monopolio da defensa de Galicia. E eu respondo, yo, señor Feijó, oxalá non sexamos nós os únicos que defendemos a Galiza cando chegamos a Madrid, que non nos esquecemos dos problemas e das necesidades dos galegos cando chegamos a Madrid. Pero cales son os compromisos con Galiza do señor Rajoy? Que se molle por unha vez. Comprométese a seguir investindo en Galiza máis do 8%. Digo volo eu, non. Comprométese a que o eixo atlántico ferroviario chegue a Ferrol. Digo volo eu, non. Comprométese a que os asteleiros da ría teñan un dique flotante. Digo volo eu, non. Comprométese a exixir claramente en Bruselas o fin do veto astano. Digo volo eu, non. Non se compromete a nada, non se molla nada. Por Galiza só se molla o BNG, amigos e amigas. Eu insisto, o BNG insiste. Claro que hai esperanza e claro que hai futuro. Polo tanto, nin resignación, nin abstención. O 20 de novembro hai que ir votar Bloque Nacionalista Galego para non ter que arrepentirse o día 21. O 20 de novembro hai que concentrar o voto alternativo neste país no Bloque Nacionalista Galego. Dito con claridade, o único que ten oportunidade real de chegar ao Congreso e ao Senado. Por eso, todos e todas, 5 días, pois 5 días, de un en un, de dous en dous e de tres en tres, a encher as urnas de voto nacionalista, con Galiza na cabeza, co corazón donde ten que estar, na esquerda. Ánimo, adiante, por Galiza. Animo-vos a ir votar o vindeiro 20 de novembro co corazón e coa razón. E o BNG ten a Galiza no corazón e na cabeza, como temos no corazón e na cabeza a defensa da democracia real, a defensa do traballo, a defensa da xustiza social. Por eso pido-vos un último esforzo para encher de urnas o próximo 20 de novembro de urnas, para encher as urnas de papeletas que voten con corazón e con razón por Galiza, por Ferrol, pola democracia, polo traballo, pola xustiza social, que voten Bloque Nacionalista Galego. Forza, ánimo. Moitas grazas.